A denuncia presentada hai un ano polo voceiro de Iniciativa Cidadá de Boiro, Manuel Velo, en contra do alcalde por presunta malversación segue o seu curso. O rexedor boirense vén de presentar a documentación requirida polo xulgado. Sen embargo, Velo acusou de tentar ralentizar o proceso con informes que non teñen nada que ver cos motivos da denuncia. Non só o alcalde de Boiro, como está facendo irregularidades, adjudicando obras a dedo, sin control, informanlle desfavorablemente o interventor de que é ilegal, el sigue igual, entón non fixo caso, entón tuvemos que denunciálo. Denunciámoslo e agora o que está tratando de cercenar todo para que non vai adiante, que mandou un paquete grandísimo que non ten nada que ver co pedido para liar aos xulgados, cercenar. Insiste Velo na existencia de presuntas irregularidades na adxudicación de obras que non contaban con informes favorables de intervención. O alcalde de Boiro está con corrupción, tal como está facendo as cousas, podes afirmar que é oscurantismo e é corrupción, porque está adjudicando obras sin procedimento legal, está pagando, levantando os reparos do interventor sin procedimento legal. É ilegal o que está facendo. Por esta razón, exixe unha maior firmeza na actuación por parte da Xustiza.